Eu xa sei que junio non é un dos mellores meses para plantar frutales, pero mira, tiña gana, tiña tempo e tiña o sitio e encontrino a vender, que iso é máis raro aínda, e dixo, bueno, pois estábamos predestinados, así que vamos a proceder a plantar un níspero. O primeiro que hai que facer para plantar os frutales estes é sacalo da maceta, evidentemente, e mirar como está o cepellón, porque se está moi duro, bueno, neste caso non, mira, non está, e máis ten a terra bastante blandiña. Mirade que guai, que raíces máis bonitas ten. A terra aquí teño bastante solta, pero se for unha terra compacta debería desde facer o doble de furado do que era o cepellón, para darlle holgura ás raíces e que non se encontren con algo moi duro, polo menos mentre se está enraizando no sitio no que o queredes plantar. É importante que non pase sede porque estamos en un mes de calor, polo menos para que non sufra o cambio as raíces. Algo moi importante a hora de plantar calquera tipo de frutal é nunca enterrarlle o inxerto, o sea, daqui para baixo, deixarlle un cacho do inxerto de fora, porque senón vai nos enraizar o pega inxerto, e non sabemos nin o que é siquera, así que ese de fora. E xa estaría. Agora hai que manterlle sempre a terra húmeda cando se fai un trasplante, a planta non debería de pasar a sede. Terra húmeda e para o ano xa comeremos os nísperos.